O pasado mércores 26 realizamos unha sesión de formación de usuarios para os rapaces de primeiro da ESO, dentro do marco de actividades propostas para celebrar o Día das Bibliotecas Escolares. Proxectamos unha presentación en PowerPoint na que lles amosamos o funcionamento da biblioteca e as instruccións básicas que facilitan a busca de fondos na sala ou ben desde a casa. Supoño que todos que ven desde o colexio en primaria había biblioteca, non? Sí. Traballabades moito na biblioteca? Sí. Porque hai xente que sí, hai xente que non. Eu era casada. Era moi pequeniño ou era moi grande? Bueno, a mitad desta. Vale, a mitad desta. Más pequena E as cousas como estaban colocadas? Por colores? Por autores. Por autores, todo por autores. E algúns de vos seguro que sabíades manexarvos na biblioteca. Sí. Claro, que pasa? Que esta biblioteca, como vedes, ten unha forma un poquinho rara. Bueno, non sei se chula ou rara, gústanos a vos? Sí. Vale. Ainda que a forma de colocar os libros é moi parecida en todas partes, nos colexios normalmente teñenos... E moitos armarios. Teñen moitos armarios. E como teñen, en vez de ter números, que teñen? Da editorial que son. Ves, claro, non ten nada que ver. Entón, vamos explicar, ahora que xa estades aquí, que xa son editores, como traballamos aquí na biblioteca, como temos as cousas guardadas, para que cando viñades a pedir algún libro ou cando queredes buscar, que irades buscar algo desa casa, que fagades, vale? Que se pode facer. Entón, bueno, tras a explicación teórica, os rapaces fixeron un xogo de preguntas e respostas en grupos de 4, na que comprobamos a destreza dos alumnos e o aproveitamento da presentación anterior. O grupo gañador recibiu unhas libretas como agasallo da biblioteca. Na mesma semana, o día 28, celebramos na biblioteca o Samaín coa convocatoria dun concurso de relatos de medo que leron nun ambiente de escuridade a luz de candeas no recreo. Un xurado composto por profesores e alumnos valorará os mellores relatos que premiaremos cun lote de libros. As calaveiras desapareceron sen deixar o máis mínimo rastro. O xogo dicía que para escapar e salvarse tiñan que acabar o xogo. O seguinte